Ola, moi boas tardes a todos. Benvidos a un programa máis de Anarcogal, unha edición especial que hoxe vai ser por primeira vez en galego. Hoxe temos a sorte de contar coa colaboración de Jorge da canle de Libertad Individual, que xa facía tempo que non facíamos unha colaboración, e o noso convidado de luxo, o profesor que xa coñecedes todos, por suposto, o profesor Miguel Anxo Bastos. Que tal estades? Moi ben, grazas a elas. Ben, gracias a Deus. Moitas gracias por aceptar a invitación. Hoxe quería facer este programa especial en galego. Espero que os ointes non teñan problema para entendernos. Porque hai un tema que, cando eu coñecín o profesor Bastos, xa hai moitos anos, xa hai máis de 15 anos, a primeira conferencia que escoitei de vostede foi falando precisamente de nacionalismo galego. Foi na conferencia, non sei se acordará vostede, na universidade, unha conferencia da presentación do libro do noso amigo Carlos Padín sobre o nacionalismo liberal. Pero eu presentei-no en Twitch, se non lembro mal. Eu te conocía de antes, conocí tu tía María Castaña, non sei se te acordas. Sí, pero o que pasa é que esa... E depois apareceu, cando Padín, non sei se era alcalde xa ou non, pero... Non, ainda non. Presentou un libro do nacionalismo galego liberal en Twitter, e tamén creo que estaba ali tamén. Efectivamente. Non, pero a primeira conferencia que escoitei de vostede, a primeira foi esa, precisamente, que foi esa presentación dese libro. Agora non lembro. Non foi unha conferencia, foi unha presentación, unha gabanza, así, do libro. Sí, efectivamente. Pero como falou tanto vostede nacionalismo galego, dende un punto de vista tan interesante que a xente non está feita, porque todo o mundo agora relaciona o nacionalismo galego coa esquerda, non? E vostede defendeu unha postura bastante máis interesante. Pois sempre quedei coa teima de facer algún día un directo falando de nacionalismo dende outro punto de vista. E ademais desto, quero que aclaremos dúas cousas. Primeiro, agora nos explicará vostede un pouco esa visión do nacionalismo galego non tan de esquerda, senón se cadra máis de dereitas, non sei, o Seica foi un movimento bastante plural. Por outra banda, aclarar o tema que, bueno, eu son unha persona que son claramente apolítica, agás aquela pequena incursión na política con Presencia 21, e que realmente a única vez que votei na miña vida foi con 18 anos o BNG, precisamente, aínda que nunca fun unha persoa de esquerdas, pero polo menos era un partido nacionalista e eu, co noxo que lle tiven sempre o Estado español, era o que mellor me sonaba, aínda que me sentín tan tonto que nunca máis votei, a verdade, pero bueno. Gustaríame aclarar que claro, que eu partín dunha postura basicamente nacionalista como reacción contra o centralismo, contra o Estado español, pero logo falando con vostede tamén me aclarou que máis ben o que eu defendía sen sabelo era unha postura máis anarquista que o secesionismo, non? Que eu que era máis partidario do secesionismo realmente que o nacionalismo. Como ve eso? Ben, primeiro non, efectivamente, máis matices moi ben, é o Estado español, non España, porque son cosas distintas. Por exemplo, española se non está, pero os estados normalmente teñen lógica centralizadora, queren... Scott diría que queren ler a poboación, queren homogeneizala porque así é máis fácil. Teñen todos o mesmo idioma, teñen todos a mesma forma de vivir e cosas, ou de relacionarse, etc. E os estandarizan os nomes, estandarizan os apelidos, etc. Toda esa cosa é máis fácil de gobernar por parte das elites de diseño. Sobre todo nas de corte jacobino centralista como cae en España. Entón, claro, o Estado español muitas veces o que causa ese rexeitamento, pero non España en si. En España hai xente moi boa e xente moi tal, pero claro, esa idea de esos gobernantes que tens que ser como mandan eles é o que moita xente lle pode xerar rexeitamento. Moitas veces non se dan conta que son eles que fabrican os nacionalistas. E non estou falando da xente, estou falando destas ideas. A veces estas ideas tamén son asumidas por parte da poboación. Entón, claro, a idea de nación é unha idea tampouco, tamén vais a pensar que me gusta moito. Xa. É de xelle, bueno, hai unha serie de autores que teorizan a nación, pero como unha especie de sustitución do ser soberano, unha especie de justificación do Estado. O que pasa que despois a justificación usouse contra o propio Estado central, sobre todo despois do chamado principio de nacionalidades, usouse, digamos, para desmantelar ou para frenar o poder de esos estados. En ese aspecto, eu creo que estive algunha vez, creo que foi no libro do homenaje a Huerta de Soto, falei das virtudes que ten o nacionalismo no sentido de que frena o Estado. O nacionalismo, digamos, non jacobino, non centralista, sino que frenan o poder do Estado, impiden que faga o que queira. Claro.
Claro, que realmente, dende sectores centralistas, moitas veces, acusan aos nacionalismos periféricos de ter xurdido no romanticismo e ter xurdido como si xurdiran da nada, dino de xeito negativo, non? Como reacción contra o Estado central. E realmente eso é o que realmente é o máis positivo que ten, non? Que realmente foron como unha reacción contra un ataque previo centralista, non? Centralizador. En España teñen moita influencia carlista. Que xa único os nacionalismos periféricos, quer decir, o carlismo era unha ideoloxía moi interesante e creo que está pouco estudada aínda e pouco desenvolta. Que pasa que o carlismo como que se conselou, acabou fixo no século XIX, despois tuvo unha evolución no século XX, pero digamos que quedou como conselada no tempo e perdeu a forza de... Porque o ideal sería ter partido dese carlismo e construído as polis políticas a partir de aí, non? Creo que era Rothbard que decía que a idea máis importante da teoría política hispana eran os fueros. Creo que defendían os fueros son unha especie, ben entendido, é unha especie de nulificación, que é un concepto que tiñan nos Estados Unidos, é dicir, que un Estado, unha unidade política podía vetar unha lei que non lle gustara, o Estado central. Eso é próximo casi a anarquía e é próximo casi a... é o máis próximo que a secesión. Non me gusta esa lei, aquí non se aplica. E o foro era algo así. Non se chamaba unificación, tiña variantes, pero era así. Es contra fuero. Aquí non se pode aplicar esta lei. A derrota do carlismo, nas guerras que houve, e sobre todo a unificación coa dereita, foi cousa de Cánovas e de outros, non? O sea, do ideario. Levou a que o carlismo, digamos, desaparecera como, non como forza política, que seguiu sendo, non? Sino como elemento creador de ideas, de conceptos, non? Que se sumiu, digamos, na idea do moderantismo, do liberalismo conservador, entón perdeu moita forza aí. Pero tiña ideas moi interesantes. Pero perder a forza o carlismo, estes sentimentos de local, de defender o foro, de defender o propio, de frente ao Estado jacobino aplastante, deron lugar a partidos proto-nacionalistas, o nacionalismo vasco catalán, veñen do carlismo, porque en Galicia tamén, Brañas, por exemplo, Brañas que cantan esos mundos, cuidado, Brañas é un teórico de moita altura. É unha cousa que a mellor se enfada, o nacionalismo galego teórico é dos millóns do Estado, con dita diferencia, ten como nivel teórico que ten de elaboración dos escritos. E a obra de Brañas é unha obra bastante elaborada, moi elaborada, era un catedrático de facenda Iglesia de Santiago de Compostela, morreu novo, por desgracia, pero o que escribiu deixou moito escrito. Ele ten, creo que non publicou os principios como que debían ser do galeguismo, e falaba, incluso de forzas armadas propias, falaba de moeda propia, falaba moito pouco. E estou falando dun señor hiperconservador, hipertradicionalista, todo tipo de cousas. A fundación que tiño o PP hasta fai pouco era a Fundación Alfredo Bañes. O PP de Galicia. Era un señor hiper... Pero non o definía en clave de nación, definía en clave de fueros, de dereitos que tiñen así, e depois, claro, gustaba o idioma, moita vez costou así. Pero non tiña este concepto, digamos, de construir como un ente abstracto que hubiera, digamos, que tuvera, ao cual tuvermos que subordinarnos, que había que obedecer ou creer, non? Sino que él decía, non, estes foros, estas leis e estas cosas, e é bo que o Estado este descentralizado. Vázquez de Mella tamén, incluso, tamén ten cosas deste estilo, sí. Ten un elemento moi interesante, es que Sabino Arana tamén ven de aí, ven desos ambientes. O nacionalismo catalán, Torres e Valles e outro, tamén ven de aí, verdade? O sea, son xente que ven dese mundo tamén do carlismo tardío, do proscarlismo, non? E como no resto de Europa se empeza a construir principios de nacionalidades, digamos que adaptan ese carlismo ao principio de nacionalidades, pero o fondo é común, unha especie de amor ao terreno, unha oposición ao centralismo, unha oposición, digamos, ao Estado. Porque os carlistas eran moi antiestatistas, carlistas é un movimento político, o pensamento político chamase tradicionalismo, e é o que, digamos, que perdeu forza. O carlismo non, pero o tradicionalismo perdeu bastante forza teórica de finais do século XIX. Ainda quedan algúns moi bons epígonos, perdeu moita forza, pero o tradicionalismo era moi antistatista. E o concepto era moi antiurbano. Bastante. Ese é un tema interesante tamén en Anarcogal.
Entón, bueno, sí, aí parece que nun principio hai unha reacción basicamente contra as ideas jacobinistas, non? Antes o Matías, non son especialista en nacionalismo galego, en Galicia, os mulleres antes. Pero bueno, é un tema que tamén me gusta reflexionar desde o meu punto de vista sobre este fenómeno. Realmente, igual digo dixen algunha incoherencia, unha cosa así, pero bueno, é unha inexactitud que se teña en conta eso, pero quero verlo desde ese punto de vista. Pero, perdón, que te interrumpí. Non, sí, que é curioso que realmente ese movimento que xurde como unha especie de provincialismo, non? En Galicia, a partir do, me parece que, se non me equivoco, a partir do 1840, 50... E iso era o proto-nacionalismo, é unha idea de crear unha región, unha provincia gallega única. Sí. Chamanlle regionalistas e cosas por estilo. Ainda non tiña o componente político que tendría despois. O nacionalismo, de feito, nace como tal como veo eu creo que está moi ligado ao principio das nacionalidades, o fin da Primeira Guerra Mundial. Está moi ligado á causa irlandesa e o principio das nacionalidades de Wilson. Cando acaba a Primeira Guerra Mundial, seguindo ese principio, hai un montón de nacións que se independizan. Eslovaquia, pues, por exemplo, Bulgaria, todo, bueno, había un montón de países que formaban parte do Imperio Austrohúngaro. Pero bueno, había un montón de países que formaban parte do Imperio Austrohúngaro que constituyen, digamos, despois un principio de nacionalidades, todo o que Yugoslavia, e cosas así. Entonces, se establece o principio de Wilson que as nacións teñen dereito a autodeterminación. Claro, se teñen dereito ali, non vamos ter dereito nós. Se cumprimos os mesmos rasgos, non? Claro. Pues claro, e además o modelo irlandés estaba aí al lado. Era o momento do levantamento de Pascua, unha cosa bastante feroz, e así. Entón, unha represión, entón, claro, era un momento de levanta que anda, como en Irlanda, e estas cosas. Era un movimento moi presente. Se estes países teñen, por que non vamos ter nós? E tamén pasa, curiosamente, non só pasa aí, pasa en País Vasco, pasa así, digamos, a explosión do nacionalismo, o movimento político, aparece con ese principio. Non quer dizer que non haya reflexión antes, non? Pero digamos que eclosionan con eso, de todo o mundo ten nación, por que non vamos ter nós? Xa, de feito, bueno, Galicia foi recoñecida en Berna, precisamente, non? Onde estuve eu, como unha nación sen Estado. Sí, por eso digo que naquele momento, ese principio que antes non se aplicaba, empezou a aplicar, e esos checos, os non, porque son e nós non, etc. Este tipo de cosas, sino que teñen eles que non teñamos nós, non? Os irlandeses que teñen. O sea, se eles son, nós tamén cumplimos unha lingua, unha cosa así, unha historia, de aí ven que tamén pasou en Cataluña, no País Vasco, e máis sitios. Sí. Realmente poderíamos decir que é unha reacción prácticamente contra o jacobinismo, contra o centralismo, non? E ese centralismo, ese jacobinismo que se impuxo en España a través das constitucións liberais é algo que se pode considerar máis ben de corte de esquerda, non? Ou como... Se non recordo mal, estou falando de memoria, creo que a Constitución da Pepa, famosa, está inspirada nunha das constitucións, unha que non chegou a entrar en vigor, pero nunha das constitucións da Revolución Francesa. Ese era o modelo que había. Claro. Mas, vamos a ver, eso era a esquerda. A palabra esquerda nace daí, da Revolución Francesa, eran os jacobinos, e toda a xente que estaba en contra do rei, que se colocaba a esquerda da presidencia, eran os que eran as esquerdas. A palabra esquerda ven aplicado aos jacobinos, viña ser a mesma cousa. Se as constitucións están copiadas de aí, no seu momento foron moi revoltosas. De feito, sabes ben, hubo disputa respecto delas, porque o rei Fernando VII non a quería aplicar, e eran os máis progresistas, así, os terribles. Que? Os afrancesados. Sí, os afrancesados, e toda esta xente así querían poñela, entón, dai ben o lío, pero eran unha constitución progresista. E ainda celebran moitos progresistas, claro. É un hito, o afrancesado é un hito son hitos da esquerda española. Claro. Ou de parte delas, e claro, ti ves como eles defenden moito, ojalá, e tal, os afrancesados, e tal, os afrancesados eran así, marcharon moitos deles co ouro que roubaron Napoleón e Don José, Botella, e que non entrasen así, como que eran moi progresistas, estas cosas todas así, non? Claro, pero está inspirada nesa Constitución, que naquele momento eso era a esquerda do mundo, que depois houbera forzas máis de esquerda despois, etcétera, como o marxismo e cosas por estilo, que despois, digamos, esas forzas que eran liberais se colocaron na dereita, sí, pero no seu momento era a esquerda, pero o progreso era así a cosa máis avanzada que había. Os racionarios, os carcas, as dereitas eran os outros, que, repito, que son categorías que se empezan a usar despois da Revolución Francesa, antes non se usaban. Os caras falábase de serviles, ou falábase así de progresistas, ou
tiña así un montón de nombres, non? Don Benito Pérez Galdós, nas xeros nacionais se fala moi ben deles. Claro. E a partir de aí, entón... Que porque usa o concepto, por eso digo, usa o concepto de nación, neste caso, nación como que é algo que está por enriba dos humanos, que non sabe moi ben quen é, que en vez de haber un rei, pues obedecemos a nación sin definir previamente que consiste a nación. Pero claro, a partir de aí, pues está subordinado a esa nación. Entón empezan a construcción do Estado, porque agora a nación, o Estado non é... O Estado antes era, pues, o rei e a súa camarilla, era un grupo de personas que esmirabas ali que sacaban rentas. Claro. E tú a lealtade, te jurabas lealtad a un rei que jurabas a unha persona e pagabas impuestos a un rei. Pero bueno, pagabas impuestos a un rei. E como se pasara moito, había revolta fiscal. Es que no, ahora te pagas el dinero a ti mismo. La nación somos todos, entonces nos pagamos los impuestos a nosotros mismos y todos nosotros los gestionamos nosotros mismos. Cuando esa nación sirve como unha máscara para ocultar, digamos, a realidad do poder, que hai personas allí que mandan como mandan toda a vida. Mandan e extraen rentas, impostos e de regulacións do resto da población. Pero ahora non son un rei, ahora é la nación. Sí, a creación do Estado-Nación, claro. Claro, esa palabra nación, pois digo que con a palabra nación non estou moi cómodo, porque é unha palabra que é moi inconcreta. La usan todos. Home, España se define como nación, Galicia se define como nación, pero depende do contexto que a uses, non? Claro. Nación política e nación cultural, digamos. Vale, sabes, porque é un concepto que todos usan e ten distintas interpretacións. Claro. É moi difícil de usar, porque os conceptos tan etéreos que non, claro, todo vale. Claro. Claro, o nacionalismo tamén se aplica, pues claro, se aplica moitas veces os nazis, e os nazis, curiosamente, non eran especialmente nacionalistas. Os nazis eran racistas, é moi distinto. Os nazis consideraban como membro da raza a todos, aunque non foran alemáns, flamencos, holandeses, daneses, aunque non foran alemáns, todo bretóns, todo que fora así, da raza que les entendían correcta, era bo. E iso era o que lles importaba, non a nación. Non eran nacionalistas alemáns. De feito, mataron muitísimos alemáns tamén. Mataron moitos judeus, mataron moitos opositores, incluso judeus condecorados de guerra. O sea, judeus perfectamente nacionalizados, alemán, nación alemán. Pero non era a nación que lle preocupaba. Se lle culpa o nacionalismo dese exceso, cando non é o nacionalismo, en este caso concreto, ocupando ese exceso. E despois na Guerra Mundial sí que hubo nacionalismo, na Primeira Guerra Mundial, pero máis ben eran nacionalismos imperiais. Era unha luta entre imperios. A Primeira Guerra Mundial non foi unha luta de nación, foi unha luta entre imperios. Claro. Uns contra os outros. Seguramente por conservar os imperios. Digo que todas as culpas as leva ao nacionalismo. Os nazis a culpa é o nacionalismo. Non é. O nazi é moi malo, obviamente, pero non é un nacionalismo. Porque te chama de nacionalismo, é un racismo. Claro. Pero non todas as culpas as leva ao nacionalismo. O nacionalismo ahora normalmente está como mal visto porque se identifica con nacionalismos, digamos, subestatais, o contrario dos estados. Eso que me deu a mí que pensar con estas cousas. Pero claro, é unha palabra tan como liberalismo, está tan gastada en interpretacións que admite un montón de cousas. Sí, só hai que ler a Constitución Española para ver ese enredo, non? Entre a distinción entre as nacionalidades que componen... Non hai distinción. Es que non hai ningún teórico que pode dicir que hai unha distinción. Foi unha palabra que buscaron para como rebaixar un pouco menos os outros e como era máis importante a outra, pero ningún teórico sabe decir que consiste a diferencia. Non. Non, me estou falando de memoria, me estás pillando así en frío. Eu creo que se discutiu, bueno, dixo que puso a palabra que era, bueno, para contentar os outros, pero non teóricamente non hai diferencia. Es que, de feito, ten a mesma raíz e o mesmo concepto. Claro. Bueno, chegou a definir nación por o presidente da Xunta primeiro que hubo, un dos primeiros que hubo, pero non sei se foi don José Quiroga ou outro, que o Día Nacional de Galicia, o 25 de xullo. Non foi ni siquiera o Bloque, así foi o... Que é unha palabra bastante asumida no seu momento. Agora parece como que unha cousa se puso de moda así. Entre a xente progresista, criticar o nacionalismo, e ser cosmopolita, e cosas así, como outro que era unha cosa como outra. Entón, o nacionalismo se buscou así como crucificar e chamalle patriotismo constitucional para evitar a palabra nacionalismo, como que está chea así como de equívocos, entonces lealtad a unha constitución, a constitución, antes de leal un documento político. Un documento político que además está cambiando cada día. Entón, això pode ser unha cousa máis ou menos permanente, unha cousa que representa unha continuidade no tempo, pero unha constitución
despreciada por casi todos, ou cumprida por moitos, e que está todo o día sendo posta en cuestión. Como vas a ser leal un documento político? No caso, é un libro sagrado, unha Biblia, un Corán ou algo así, pero non é un documento político. Cando Habermas fala, a Constitución Alemana foi a Constitución que dictaron os americanos despois da guerra. Ni siquiera fixeron os alemanes, dictaron de fora. Claro. A lei fundamental, de feito non chamamos así. Claro, aí claro, todos estes debates, porque digo que é un problema cando falamos desto que estou moi incómodo, porque non sei exactamente que se me falamos de cosas concretas, sí, pero se falamos así de genérico, a nación que quen a constituye? Porque a veces te escutas falar, parece que hai xente que anda sendo plenamente galega non é da nación. Claro. Os que son así fachas ou así, pois non son como da nación, son igual que ti. Pero non son, parece que non son, só son os voces generosos, algo así, como se... Claro, e iso non me encaixa moi ben tampouco o que quero decir. Nación son os bons e os malos. No, que ten que ser así. Cualquier nación que se precie, pues ten seus vestas negras, pero son da nación as vestas negras, son nosas vestas negras. No? Parece que non forma parte da nación, pues os que son así, os que, digamos, que se opoñían, digamos, a esa vontade así, non? Como se pudera... Claro, despois entra en moitas contradiccións. Por exemplo, Millán Astray, cualquier franquista este, ou Camilo Alonso Vega, ou o propio Franco, non? A ver, son galegos ou non son galegos? Pois parece que non o son. Serán unhas bestas, serán uns represores, pero son galegos. E toda a nación ten que ter os seus represores, porque tamén a ten en Francia, ten Inglaterra, ten os Estados Unidos, ten Alemania, pero non dicen, non, es que Trier La Roche ou Betagne non era francés, como era francés? Era un coleccionista dos nazis, pero é francés, vale? Pois ben castigado estuvo, pero é un francés. Pois o mismo pasa cos nosos, son galegos. Parece que non son... Solo algúns son. Entón, ese é un dos problemas que teño, como definir en que consiste ou non a nación. Non? Claro. A nación nosa é complexa, moi complexa. É moi complexa, é moi difícil de entender desde fora. Por exemplo, cuanto máis galego se fala nun sitio, máis conserva, digamos, os rasgos étnicos tradicionais, de comer as comidas tradicionais galegas, os bailes, as formas de relación, máis vota pola dereita española, se quer chamar así. Cuanto máis españolizado está un sitio, máis español se fala, máis se come xuxio, máis se comen así, máis vota BNG. Mira o mapa electoral. E o voto das cidades en Galicia, sí, está claro. Porque entonces, claro, eso son a nación ou non? Cual é a nación? É dicir, non, porque perdido que é unha nación mala de entender, porque eso non se dá en outros sitios. Cataluña, normalmente hai unha correlación moi grande entre ser de fala catalana de nacimiento e votar nacionalista, e ser de fala española de nacimiento e votar partidos constitucionalistas. Pero que en Galicia non, a correlación é casi inversa. É que é moi extraño, porque é moi extraño, non sei, eso debería que explicarlo, pero é que será. Que se ve así. O que se decía antes, o vello fala galego, come polvo, come empanada e tal, e vai xogar a brisca ou vai a romería de Santa Miña, non? Vota o neto, fala castellano, xoga con videoxogos, bebe cubas libres e cosas por estilo. Vota BNG. Sí, a ver. É inverso de todo. Pode ser que... Eso quebra os discursos da nación. Sí. Pero se pode ser que teña relación co que pasou con esos primeiros nacionalistas galegos de dereita, non? Como Vicente Risco. O nacionalismo é unha idea de dereita. Claro. Feito, digan o que digan, o marxismos, con todos os matices que queiran, do marxismo austriaco, etc., son internacionalistas. E ti lees o que dice Engels das nacións e quedas arrepiado incluso hoxe. Quedas moi arrepiado. As nacións, así que o que decía delas, non? As nacións pequenas. El quería así como nacións grandes, Inglaterra, Francia, pero non lle gustaban así as nacións pequenas sin Estado. E o marxismo foi internacionalista, sempre. E a dereita, en cambio, o conservador ven de conservar a lingua, de conservar a etnia no sentido de bailes, comidas, toda forma de xogos, non? A billarda, a chave, que la xogaba desde pequeno, nadie sabe xogar a chave, todos aqueles xogos que había antes do
rapaces, esas cosas así. Isto é conservar todo eso, conservar a vestimenta, etc. Eso hai un certo punto incluso de catonismo, non? Catonismo ven de Catón o censor, que non lle gustaban as modernidades en Roma. Andía pola calle, miraba moita xente moderna, mandaba os pretorianos que lo largaron no día vergallazos. Non quería costumbres modernas, digamos, que había na Roma daquela época, non? Entón non lle gustaban. Entón largamos a vergallazos ali, a ver, sofista, aqueles gregos que se llaman teorías raras e cosas así, pois largamos. O catonismo se chama, é Barrington Moore que fala del, nos seus libros, a idea de que hai que conservar as tradicións e costumbres antiguas e que non se deben cambiar as costumbres antiguas. Os catonistas japoneses eran moi contrarios ao paraguas, non querían as universidades, cosas así destas. En Galiza, por exemplo, tínhamos a Vicente Risco, o a Tropedrallo. Tropedrallo escribiu un artigo en defensa do café de pota e contra o café de máquina. Non, pois un artículo moi duro, que modernidades son estas que matan o bar galego. A ver, unhas máquinas aí, non? Café, un cafetín, unha ola, así como se facía o café galego, non? E Vicente Risco tamén ten así moitos, nos escritos del ten moitos cosos destos, non? Que así, no programa do Partido Galeguista estaba en contra do baile agarrado, por exemplo. Era moi contrario ao mantón de Manila, que consideraba unha cosa que venía de Madrid a corromper as costumbres de Galicia, non? Ele decía que a raza galega empezou a degenerar cando empezamos a almorzar café con leite, dicir así. Que será un machirro que quería un bocadillo de touciño, que mañá un vaso de aguardente. Desayunaban os galegos, entón decía que eran costumbres todas que viñan de Madrid, así medio en broma, medio en serio, viñan costumbres de Madrid a corromper a costumbres galegas. Eso chamase catonismo, conservar, digamos, as costumbres de antes frente a que algo de eso hai, non que fora deliberado, pero si que viñen estas costumbres cambiaban a forma de ser do galego e tiña unha consecuencia tamén na identidade, claro, porque te metían modas de fora, formas de bailes de fora, estas cosas todas así que eles arrepiaban, non? Porque, claro, o baile galego te fixas un baile que non se toca, non é contacto físico, claro, chamar que estancos, esas cosas que viven no choques, estas cosas que viven. Entón, el botaba pola boca, digo, que modernidades son estas. Entón, o nacionalismo é conservador, a veces incluso demasiado, é conservador das cousas, da fala, das costumbres dos vellos, non é unha apoloxía do moderno. Eso é mellor curros cando fala do ferrocarril ou así. Os nacionalistas defendían, claro, o nacionalismo ten que conservar algo, non é... No moderno será hablar en castellano e no moderno será tener costumbres de bailar, en vez de bailar na festa, pois bailar nunha discoteca ou bailar rap, estas cosas que hai, o reggaetón, cosas así, non? Eso será o moderno, non. Eles defendían a tradición, por eso conservadores, e conservar a aldea, ten un traballo moi bom, en un campo que se chama a aldea gallega, no 40, que aí explica como era a aldea de antes, e así como o ritmo marcado polas campanas, estas cosas, o ritmo do tempo marcado polas campanas, as costumbres que tiñan, o día da festa, o día do santo, como se facía ali, como se facían as romerías, como se facían as comidas, e depois como se vai perdendo eso pola modernidade urbana e esas cosas que xa son sempre. Pero repito, gustou non é unha ideoloxía conservadora, ten que serlo. Pois despois, claro, que es que tamén venía moito tempo, non? Que pasa o nacionalismo galego moderno, eso non lle gusta. O nacionalismo galego ven do marxismo. O sea, é un grupo de mozos marxistas que o marxismo é normal, o marxismo estaba moi de moda naquela época. Era a ideoloxía punteira, era o máis avanzado que había naqueles tempos. Además, en España estaba prohibido, entón parecía como unha cosa super avanzada. Pero o marxismo non encaixa ben nestes esquemas. Entón, que fixeron? O marxismo só encaixa na cuestión nacional, na cuestión da descolonización, da luta colonial, da luta contra o imperialismo capitalista. Aí sí que é legítimo, digamos, crear forzas independentistas que luiten contra o imperialismo. Entón, claro, como o marxismo convencional non encaixaba, buscaron referente nas lutas de liberación do terceiro mundo e ensayaron, primeiro, o concepto de colonia, que se usou moito, porque era un concepto que se achegaba ao que eles querían, porque se unha colonia podes luitar contra o colonizador. Claro. E iso encaixaba, facía un encaixe, digamos, de marxismo e de nacionalismo. Entón, usaron ese concepto e daí ven, claro, que o nacionalismo galego a descarga teña un discurso tan anticolonial incluso a día de hoxe, non? Que se solidariza con todo tipo de lutas dese estilo.
Claro, pero non é o nacionalismo dos vellos. Non é o nacionalismo dos vellos. O que pasa que a veces choca, porque outros nacionalistas son como moi progresistas, moi avanzados, e este nacionalismo galego de antes defendía cousas. Están os exemplos. A bandeira galega é unha bandeira monárquica. O sea, os cores son monárquicas. O escudo de Galicia é un escudo católico. Gusto non te guste. Entón, claro, o día do patrón de Galicia é o día de Santiago, votado polos galeguistas. Querían un día cristiano para festexar o patrón. Eso non lles encaixa, por eso intentan disimular así como estrelas a bandeira, claro, porque non lles gusta que o símbolo de Galicia, o escudo, é católico. Mas a bandeira moderna, a bandeira que me gusta a mí é do reino, que é azul. Non é a bandeira da comunidade autónoma, a bandeira do reino. A do cáliz. Claro, a bandeira do reino non é da comunidade autónoma. Sí. Que aquí temos agora. Non? Claro. Pero bueno, quitando eso, as cores e todo, ten unha simbología monárquica moi grande. De feito, todos os fitos da historia galega son reis medievais, o reiciño de Galicia, que cantou Víctor Hugo, ou todas estas, o bispo Gelmírez, claro, non son xente moi progresista, precisamente. Os referentes, digamos, non? Esta xente así, non? Xa. E depois, claro, Risco era unha persona moi de dereitas, tuvo o seu problema, porque apoiou a Franco na guerra, o Cunqueiro, o propio Figueira Valverde, como non era tan clara a escisión, como unha escisión previa da guerra, un partido que isto que estamos debatindo agora tensionaba tamén o nacionalismo. Había un nacionalismo que quería xuntarse co Frente Popular para o estatuto, e outro que non quería ir coas esquerdas baixo que non concepto. Entón, ese colectivo, liderado por Risco, polo propio Pai de Beiras, e por Pai de Beiras, e por que non se estaba, pero eran outros, Filgueira e outros, marcharon de a ver, o Cunqueiro tamén andaba nestes mundos, pero marcharon do Partido Galeguista e crearon un partido nacionalista galego de dereita, chamase Dereita Galeguista, para non ter que xuntarse cos outros. Non se dixen ben os nomes, sei que Filgueira estaba, creo que Filgueira estaba, Risco estaba, Beiras estaba, pero non sei se outros estaban. Cunqueiro, por exemplo, no último mitin das Arencas falou el, xunto con Miss España. Miss España tamén falou naquele mitin, foi moi famoso, levou a pobre señora que unha vida bastante desgraciada. Pero Cunqueiro era moi nacionalista, mas se definía como nacionalista totalitario. Despois se pasou a Falange, foi o carrera da Falange, pero que hai unha tensión, non era tan tal. Castelano era unha persona especialmente de esquerda tampouco. Eso é outro dos mitos, sí, que hai que desmitificar, efectivamente. Bueno, dúas cousas... Escribiu aquí o de Galiza sempre foi librecambista. Tamén o dixo Risco. Risco dixo antes. Pero decía estas cosas tamén, que non máis se pensaba que era outra cousa, que por cuestións da guerra civil foi a URSS, tamén foi a Estados Unidos, que estuvo en moitos sitios buscando apoios para a República. El non era especialmente de esquerda. Bóveda morreu comulgado, que non era antes da comunión, non era xente de esquerda, foi un dos fundadores da Caixa de Aforros de Pontevedra, o sea, eran xente que eran republicanos e pilláronos en mal momento, por desgracia os asesinaron, non? Moitos se teria feito se seguiran vivos. Pero non eran personas especialmente de esquerdas, eran mártires do nacionalismo, non eran mártires da esquerda. Que pasa? Como tan complicado todo en Galicia, é todo tan complexo, que as dereitas non o reivindican, porque eran do outro bando, e o reivindican as esquerdas tamén en contra do que eles eran, etc. Entón, é unha cosa moi complexa. En noso país hai que entender os de dentro, é moi complicado entender desde fora. As categorías típicas non se siguen. Porque estes señores a dereita non o reivindica. O sea, non o fai parte do seu acervo. Porque a dereita galega parte deriva dos vencedores da Guerra Civil, claro. Pero entón, se cadra, poderíamos dicir que foi aí nese momento, cando a partir do franquismo, que xente como Risco abandonaron esas posturas de dereita nacionalista galega. É de aí que empece o problema que empeza a aparecer a xurda con máis forza, sobre todo ao final do franquismo, o nacionalismo de esquerda como realmente o opositor a Franco, e diluíuse un pouco o papel da dereita nacionalista galega? A ver,
o galeguismo como movimento quedou esfarelado pola guerra. Obviamente, os que había, os reclutaron para a guerra, ou algúns foron represaliados, e outros, digamos, os que non eran, que eran máis tarde, quedaban como un pouco apartados. Pero Pedrallo, que non son moi dereita, pero botaron no da cátedra que tiña, e tuvo que estar ali hasta que volveu a recuperar nos anos 50, pero o Risco tamén tiña medo de que o represaliaran tamén, ainda que non estaba máis, ele era máis do régimen que os outros. Pero, bueno, digamos que o movimento político como tal quedou frenado, quedaban aqueles que falaban nas tertulias e as cousas así, non? Chegou o piñeirismo. O piñeirismo é unha cousa, bueno, está moi discutido e ten moitos problemas, hai quen dice que estaba asociado a CIA e a outros movimentos políticos da época e cosas polo estilo, non? Que se montou, dicen algún, bueno, non sei, é unha das peleas que leva un metronacionalismo galego é o debate entre piñeiristas e os do UPG. É un debate que está aí presente, nunca me metí moito no medio, pero, bueno, sei que teñen unhas disputas entre eles que os da UPG como consideran os piñeiristas como unha especie de vendidos ou traidores, e en cambio que se defenden e cosas polo estilo, non? Que decir que naquele momento que había que facer luta cultural, que crearon Galaxia, que non sei, non me meto neles porque tampouco estou no hallo, non estou no hallo, non viví naqueles momentos, non sei que faría eu, nin sei que se debate e andaba por aí. Claro, a UPG, o nacionalismo galego de esquerda nace con forza relativa, que nace nos anos 60, nace un grupo de mozos que están en Madrid, creo que o colectivo Rais Pinto, eso é que sacou ahora o Moncho Hermida, sacou un libro sobre a historia do UPG, que explica moi ben. Se funda ali, depois veñen para Galicia e empezan a crear. Como son moi traballadores, eso sí que hai que decirlo, o UPG sempre foi moito. Eu creo que dos mellores partidos, mellor organizados de Galicia. Como organización política, a UPG. Como organización, te gustan unhas ideas, como está a ver, son moi traballadores. Mira que montaron un sindicato, montaron un frente ecológico, un sindicato que é o primeiro de Galicia. Os cataláns non foron capaces de facer o sindicato, por exemplo. Eles montan as confederacións, a CSTG, bueno, a COPEA da CIGA, montan grupos ecologistas, teñen frente cultural, montan un partido político que é o núcleo do BNG, que é un partido, home, é a segunda forza de Galicia, tampouco é unha cosa tan... E foron capaces de montar, que pasa que viñen con esas ideas todas do marxismo da época e quixeron aplicalas a Galicia. E crear como un discurso político novo que rompe con todo o nacionalismo galego anterior. Que tampouco, a ver, eles non renegan deles, digamos que fan como unha escolla, pero, obviamente, prefiren a Castelao, porque Castelao, digamos, como é máis próximo a estes idearios, é máis vendible que o propio Risco. Pero cuidado que tampouco o Risco, de vez en cuando falla unha homenaxe ou así, que lembro que un número de Terra e Tempo que lle fixeron de homenaxe a Risco, ou para estudiar. Non que xa moi partidarios del, pero a Risco a día de hoxe non sería moi vendible as cousas que decía. Non. Pero ainda así, foi o gran teórico do nacionalismo galego. Ele e Villarponte, pero sobre todo, Risco, como se é un teórico do nacionalismo galego, é moderno e evidente Risco. Ten unha teoría do nacionalismo galego, ten unha obra teórica moi importante, e creo que é o gran teórico. O que pasa, é un señor que non valía para a política, era moi tímido, xa por lo que decía, que non era bastante medoso, non era un ser que valera para liderar masas, ni cosa polo estilo. Pero como teórico era un mellor significante. Foi o que creou todo, digamos, todo. E creo que nunca renegou, Xa. Que pasa, claro, era moi medoso, dicen os que conoceron, non sei. Medoso, tiña medo que viñera a policía e que torturar, unha cousa así. Entón, nunca se meteu en moitos líos, pero creo que nunca chegou a renegar. O sea, sabía o que era, non se meteu en líos, digamos, pero non se meteu, non fixo vida política, digamos. Carlos Casares conta da historia desta estudiante, pero un pensador moi interesante. Creo que hai que reírlo. Obviamente, en todos estás de acordo, ten un traballo moi bons contra o marxismo, publicados na revista Visión. Pasa, claro, ten cosas que non son o libro que escribiu sobre os judeus, o mito de Europa, que ten elementos como están escritos na época que están, pero tampouco que os cursen, non o fan como moi vendible de Deus. Pero, cuidado, sigue sendo o gran teórico, porque que pasa? Que desde entonces non hai teórico nacionalismo galego. Villarponte, Risco, daqueles non hai teórico nacionalismo galego. Pero hai libros de economía, algo moi bons, o atraso de Leira, pero non hai unha teoría do nacionalismo galego. O último documento que se fai son as bases, no ano 35. As bases constitucionais que fixo Vilas Nogueira e Camilo Nogueira fixeron que siguen sendo o documento. Fíxate que as bases é un documento do ano 35, todos un programa político, porque así unha especie de, nunca foron independentistas, sino que son confederalistas, pero bueno, como é da propia, e cosas así por el estilo, que crean unha especie de discurso político.
Pero claro, ten un problema que non está adaptado aos tempos. Por exemplo, o nazismo galego moderno ten que pensar que facer con a Unión Europea. Sempre. Como estar nela, decir, que non é un concepto que nos tempos que escribiron as bases non había, e ten que pensar que agora estamos xa con o estatuto, que é o que queres. O sea, que queres facer? Independencia, queres confederación? Pero, vale, a confederación ten un problema, igual que o federalismo. Alguns defenden como avanzado. Eu non estou a favor do federalismo. Considero que ten máis potencial político un sistema autonómico que un federalismo. Un potencial político de facer política con ele, non? Porque non está tan fechado como un sistema federal. Podes negociar cousas e, de feito, están todo o día vendo os catalán negociar cousas e o sistema federal está moito máis fechado para todo. Isto para ti, isto para min, nadie nos metemos no do outro, pero non se move de aí, non? Vale. O sistema autonómico, como está así, como máis etéreo, pois se poden negociar cousas. Uns teñen policía, outros non, te fixas? Sí, sí. Eso no sistema federal é máis difícil de facer. Que todos teñen o mismo. O mesmo, sí, sí. E todos con súas potestades e así. Outros, en cambio, defenden. Bueno, que pasa con federalismo e confederación? Que necesitas que outro quera confederarse contigo. Que é unha cosa que nunca tiven en conta. Quero dicir, eu son Galicia, me quero confederar por reinos ibéricos ou con os pueblos ibéricos. Os pueblos ibéricos queren confederarse contigo. Como eu os pueblos ibéricos, así nesas condicións non quero. Xa. No, por lo que sea. Ou te metes como un español máis, ou aquí isto non cho quero. Me explico, non? Entón, xa non é autodeterminación porque depende de outros. Non te determinas ti. Depende de que outro queira. Entón, xa non é o federalismo e a confederación non son autodeterminación, sino que é unha confederación colectiva e depende do que outros queiran. O único que hai é a independencia. O sea, a única autodeterminación de verdade, ainda que é un matiz, é independente. Repito, se propón a independencia desde mellor dito, non que se propone, se estudou. Que propostas hai, por exemplo, teóricas do nazismo galego a respecto da nación? Ou a respecto da organización política? Ou en Europa? Pro-Europa, anti-Europa? Que é o que queremos? Son decisión, pero que ten que facer un nacionalista. En que consiste a nación, en que se basa, porque casi todos os debates teóricos son en que se basa a nación. Uns dicen na lengua, outros dicen na historia, outros dicen na religión. E dice que hai exemplos para todo. Un croata e un serbio, que son, un croata e un serbio, falan o mismo, só que un é católico e outro ortodoxo. Non? Entón, sempre hai religión. A religión foi vital en Polonia e en Irlanda. Mesmo en Suiza, sí. Mesmo en Suiza. Entón, A propia Flandes está con Bélxica e non está con Holanda porque quería estar con país católico. Entón, a religión é un factor. Outro pode ser a lingua. Outro pode ser a historia. Además, os austriacos falan o mesmo idioma. Pero non ten por que ser necesariamente a mesma nación. É algo que digo moitas veces de Portugal. Galicia e Portugal falan o mesmo idioma. Son saber que son reintegracionistas, pero non son a mesma nación. Porque, por exemplo, a historia é distinta. Na miña casa, os meus vellos falan da Guerra Civil, ou falaban da Guerra Civil, ou da cosa que pasaba. Os portugueses falan das guerras coloniais, porque cando estou ali, os vellos falan cando estaban en Mozambique, de cosas por estilo, das guerras que hubo, cosas que levan. O sea, son memorias distintas. O sea, non podes, ao final, como digo o amigo Joan, a Galiza moderna é fruto de España tamén. É fruto dunha mistura da Galiza tradicional con elementos lingüísticos ou culturais que vienen de España. E iso, ao final, é o que foi, vale? Non debía ser, ou debía ser de outra forma, pero foi o que foi. Entón, tes a realidade que tes. Nacións non son. Ahora, eu creo que sí que Galicia ten os rasgos dunha nacionalidade, tal como definían os vellos, pero tamén hai que definila. Eu digo muitas veces, non, só é a lingua, eu creo que a lingua só non é. Claro. Fastidia moito interrumpir porque vais indo noso tempo. Quería falar máis de Castelao, pero porque é un personaxe interesantísimo a investigar, pero penso que vamos ter que falar noutro programa, porque para min, o que estaba dicindo agora vostede, para min é moi interesante, que Castelao era claramente antimarxista. Bueno, non sei, collido pode ser interpretado como de esquerdas, pero... Non digo anti, digo que non era. Logo marxista non era. Non vende esa cultura. No, e ademais, penso que... Juárez Picallo, creo que era o máis marxista de todos eles.
pero castelán non era. Outra cosa que simpatizara por causa da guerra civil con outra cosa. Sí. El, polo menos, non vende esa cultura marxista. Non se conoce escritos ao respecto. Perdón, que ibas a decir? No, queda moito para falar, pero tenemos aquí un par de preguntas, porque primeiro gustaría facer unha aclaración, porque aquí hai alguén que di Gabriel pregunta, buenas tardes, me gustaría saber cómo afrontaría Bastos el control fronterizo de una supuesta Galicia independiente siendo un microestado, por ejemplo. Pero quería matizar unha cousa, que cando vostede escribiu o libro de O Pequeno Imposible, escoitei da xente que dicía que, claro, que eso ao final era como un libro minarquista, non? Porque parecía que vostede estaba defendendo a independencia de Galicia como objetivo final, non? Cando penso que, desde o punto de vista anarquista, non é ese objetivo final. O que dixe é unha síntesis boa, porque o minarquista non pode criticalo. Tes cosas realmente existentes, non? Pero vai no camiño. Si se fragmenta cada vez máis, ao final, digamos, a visión da anarquía antes vai cerca, porque ao final dicen, a ver, esta cosa facémola nós. Claro. Ben nadie de Madrid que me faga falta, esta cosa facémola nós. Entón, esta estrada, como os veciños daqui, que fixeron unha caída de agua, fixeron, bueno, hasta asfaltaron camiño eles, e cosas por el estilo, non sei que facemos nós. Lo pimos da con os veciños, traemos a agua, punto. Pues, entón, non fai falta que veña alguén desde Bruselas a decirnos como temos que traer o agua, xa facemos nós. Pues, claro, cuanto máis pequeno o Estado, máis visible está que non hai o Estado é unha especie de ficción, que realmente somos nós que facemos as cousas. Entón, ese é o camiño corto, que é a tesis de Hoppe, por exemplo, ¿no? Que a idea de chegar a anarquía pola secesión. De feito, además, se hai derecho a secesión, os estados transforman en boa forma en voluntarios. Pero, se eu podo marcharme, como Liechtenstein, que creo que cada un dos concellos ten dereito de independencia, cada un deles, e algún deles de 450 habitantes. Que ten dereito constitucional de secesión no corazón de Europa. Pues ten ese dereito, bueno, pues no momento que é voluntario, cambia a cousa, pues marcha cando queira, non hai ese elemento de presión, pero entón digo que ese sería a fronteira sería como, repito, Galicia é así moi grande, non ten fronteras Estonia, non ten fronteras, é máis pequena que Galicia. En Galicia, en Europa, debe de 12. Non sei cuántos, sobre 10 estados máis pequenos que Galicia. Claro. Malta, Estonia, creo que ten menos, Lituania como Galicia, a Irlanda é un pouco máis grande que Galicia, hai varios, Eslovenia máis pequeno que Galicia. Sí. As fronteiras igual por demais. En Andorra hai fronteira, aí ten 60.000 habitantes, se vas allá hai un señor con unha gorra que se para a entrada, non? Non sei se en Liechtenstein hai, pero en Andorra vas ali como espacio extracomunitario non sei que non salí. Que están ali na costa, non te miran moito, pero están ali na porta e te poden parar e mirar que levas, e cosas por estilo. Non paran nas fronteiras así, non sei se é tampouco que haya moito que protexer tampouco, non? Eso sería, poñer un señor que salía a vigilar. Non sei onde estaba o problema. Claro. E Galicia xa non sería tan micro, Que ibas a decir? No, digo que, respondendo a esa pregunta, creo que falando de Liechtenstein queda claro que xa, ¿no? Como se defendería Galicia ou como se defendería un microestado. Pois como calquera outro, como se defende Estonia ou Letonia ou Eslovenia, de unha forma, ou chegando a acordos con outros estados, ou buscando defender o que tens que defender, ou sobre todo intentando non ter inimigos. Eso é o principal, que os portugueses non levanten cos portugueses, cos asturianos ou cos castellanos, que son outros veciños. Se te levas ben con eles, pois xa está o problema. Nun caso hipotético de secesión, o que digo no libro tamén é que a secesión non se dan casi nunca. É raro o caso que se dé por nacionalismo. Xa. Se dan porque te toca. O sea, porque cae por un momento histórico, pois é unha oportunidade e se dá sobre comunidades xa constituídas. É dicir, se dá, por exemplo, na Unión Soviética, que se independiza. Os que eran estados xa de antes, estados soviéticos, do que eran estados xa constituídos de antes, que tiñen seu parlamento, que tiñen súas leis, e cosas por estilo. Estonia era unha república, Ucrania era unha república, non tiñan moito máis, pero xa estaban conformados, e en xeral non aparecen aparecen sobre estruturas xa consolidadas. Entón, o normal é que unha secesión hispánica, pois había Asturias por un lado, Castela e León por outro, que depois se podería xuntar ou non, pero basicamente serían sobre unidades políticas xa constituídas, porque esa unidade política xa constituída é a que sabe, digamos, facer as cousas, non? Mantería, digamos, a estrutura de Estado.
Sería a idea esa. Cando digo Galicia normalmente é independente, non creo que sea por nacionalismo, un pouca xente opina, sino porque hubiera un tipo de implosión europea, por exemplo, un caso hipotético, non que se disolver a Unión Europea ou se disolver a España, entón Galicia sería un Estado autónomo que xa está constituído como tal. Sí. Xa ten a maior parte de cosas, ten un sistema sanitario, ten un tema de censos, ten unha serie de cosas, ten un sistema educativo, entón sería máis como pasou na Soviética. De repente, Estonia é independiente, Letonia é independiente. Son países que xa eran repúblicas e se convirten independientes simplemente usan do que xa tiñen e asumen novas competencias, digamos. Iso é o máis fácil de facer e o máis común que se faga así. Sí, e estou agora vendo, está Gabriel rectificando a pregunta que a entendí eu mal, entón está dicindo como se defendería a propia cultura dentro dun microestado, non? Pero bueno, creo que se quere responder. Eso é unha bella discusión que teño tamén. Parece que necesitamos un Estado para defender a cultura. Que é o Estado que te defende a cultura. E a cultura defende a xente. Non a defende o Estado. Irlanda ten un Estado e desde que ten Estado perdeu a lingua toda. Así, ten que ser a poboación que a defenda, non é o Estado que ten que protexer. Ese é o problema que tal. Que o problema que depende das autonomías. Antes a defensa da lingua galega, en parte, sabe que ten que defender a xente. Porque non che defendía nada. O goberno de Madrid era hostil e entón tiñas que defender a ti como podías. O problema que delegaches na xunta, que se encargará, e para o mellor a xunta non ten moitas ganas de defender. Claro. Entón, claro, te quedas sin apoio ningún, porque renunciaches, digamos, a sociedade civil que a defendía, e delegaches unha institución que pode ser amiga ou non. Claro. Claro, de feito, acabei de falar do caso de Estonia, pasou o caso contrario. Estonia, integrada na Unión Soviética, a Unión Soviética desplazou moitísimos rusos para disolver identidades, e hoxe, como novo país, teñen ese conflicto, que teñen case a mitad de poboación de orixe, unha porcentaxe moi grande de orixe ruso. Se cadra está pasando mesmo con Ceuta e Melilla, se foran cidades independentes, se cadra non terían este problema. Mesmo o risco que o Estado español acabe negociando con Marrocos e entregando esa soberanía... O problema que teñen eles é que o Estado español te venda. Claro. É como non teño o concepto de mapa, non? O sea, a mí me gustan os enclaves e este tipo de cosas así. Eu considero que as Ceuta e Melilla, en boa parte, son españolas, son de cultura española, máis que incluso que outras zonas do Estado, máis antiguas que outras zonas do Estado. Entón, pero se só que están xeográficamente fora. Que pasa que, como o día de hoxe mandan os mapas, pues como o mapa di que Ceuta e Melilla están en territorio africano, entón teñen que ser africanos. Non, por qué? De repente estás en outro sitio, de outra cultura, pero a cultura, a xente dali é española. Non é eso. Claro, o problema é ese, que o problema que pode ter Ceuta e Melilla é que te vendan os teus. Que como pasou co Sáhara. Claro. Foron os teus que te venderon. E entón, se estás esperando sempre que te defendan, igual que a cultura, se esperas que se defenda o Estado, igual o Estado teu tamén te vende. Aí está o problema. Tens que ser a sociedade civil a que defenda isto. Es que eu recordo de pequeno, igual é unha imaxe idílica do meu tempo, pero recordo cando era pequeno, que había un montón de revistas, había un montón de cosas creadas pola sociedade civil para defender a lingua, antes de chegar a autonomía. Estou falando dos anos que non había autonomía ainda, non? Antes do ano 80. Había un montón de cousas, había como un ferver da xente que defendía aquilo e cosas polo estilo, non? Desde logo, falase máis galego que hoxe. A todos os niveis. Claro, fallamos nestes anos. Sí. Eu quería preguntar unha cosa relacionada co nacionalismo ou con Galicia e a anarquía, dicir, por que cree que Galicia é unha rexión que a xente creo que non lle costa tanto ver a anarquía como podría ser eso, outros lugares de cidades tipo Madrid, non sei se porque igual o tema das aldeas, o tema dos minifundios, que é un dos lugares con núcleos de población máis reducidos e moi descentralizados. Creo que Félix Rodrigo Mora, de feito que estivo con el fai pouco, creo que estuda algunhas etapas de Galiza precisamente por iso. Foi un autor, un tradicionalista español, que un libro que se chama Tradición Gallega. Dicía, los gallegos no conocieron el Estado. Dicía así, que no conocían... Pues, sus formas de vida son... Que gusta a ti los cachos, esta cosa, que gusta a ti na arqueoloxía, esta cosa así. Efectivamente, porque moitas formas de Galicia son como de autoasociación, digamos, que o Estado
no rural galego está moito menos presente que outras zonas. O agua traen eles, ou teñen pozos, teñen formas de regular a propiedade entre eles, teñen muitas formas que non necesitan o Estado, digamos, que non o usan no día a día. ¿No? Entonces, claro, a anarquía aí vese, non chaman anarquía, pero digamos que se ve como algo, bueno, é o cotidiano. ¿No? Sí. Entonces, ese aspecto ten aí, o non haber un Estado central, nin unha cosa así, que tiña presencia no territorio. O Estado español sempre ten presencia basicamente nas cidades. Hasta que chegou o Guardia Civil e así non empezou a ter algo de presencia no rural. Pero normalmente non tiña presencia cotidiana, non digamos, non haber escolas obligatorias, cosas por estilo, digamos que a sociedade non tardou moito en permear, digamos, o que vende por. Entón, claro, creo que por aí ven da defensa da propiedade e esta cosa así. Non sei se o carácter galego, a cultura galega, non sei. Digamos que aquí o vivir de unha forma máis dispersa está como máis, non sei, pode ser moitos factores. Tampouco sei se é unha medida de que ser máis anarquista ou non. Non sei se hai isto. Pero algúns de fora me teñen dito que o que ven aquí que se parece moito. É dicir, pero non é en todo caso non é un anarquismo consciente. Sí. Elaborado, sino que viven realmente no día a día como se non houbera. Sí, bueno, o resultado é que as ideas anarquistas non resultan tan extrañas, pero moita xente. Sí. Hubo anarquistas interesantes como don Ricardo Mella e outros aquí en Galicia. Pero non eran anarquistas especialmente de esquerdas, eran anarquistas da rama individualista, non eran anarcapitalistas, pero eran xente como máis, non eran do ala, digamos, sindicalista, sino que do ala individualista. E hubo na CNT, hubo esa cosa así, hubo aquí tamén movimentos así. Pero non é un anarquismo galego, non é un anarquismo consciente de Kropotkin ou a Bakunin, sino que é unha forma de vida, digamos, que o Estado ten moita menos presencia, o que necesita moito menos. Pode ser unha especie interesante. Claro, pero esa cosa, o nacionalismo non a reivindica. O problema do nacionalismo galego que fai tempo que non fala de nacionalismo. Está sin explicar ainda, sin teorizar que facer con Europa. Que haya un debate. Non que haya unha postura, que haya os nacionalistas que digan unha cousa, es que non houve debate sobre o que pasou nos últimos anos, non houve debate. Parece que estamos máis preocupados do que se para Cuba, Venezuela, que cada un ten a súa postura. Pero non é, está ben que teñas a súa postura, pero qual é a túa postura respecto de Galicia? Non? E se moitas veces estamos con luitas de outros sitios ou de outros temas e se esquecen as luitas. Estamos os saharauis e que bien, que non digo que non te solidarices, porque a túa luita non ten que ser esa sola, ti simplemente mandas un embaixador ali, a apoias, pero qual é a túa postura sobre o futuro de Galicia? Eso que me preocupa a mí, ou como debe estar organizada económicamente, políticamente, socialmente, etc. Todo o debate que a mí me gustaba moito, creo que era Ramón Piñeiro, que en Galicia o debate non é de clases, non é de burgueses proletarios, é de urbanos e rurales. E cada vez que, ahora está moi difuminado, non? Pero ten bastante razón. Sí, de feito, deu o seu caso xa varias veces que o PP, a dereita, esa especie de dereita do PP, goberna prácticamente toda a Galicia rural e as 7 cidades de Galicia están en mans de coalición PSOE-BNG. Sí, menos Ourense. Creo que Ferrol. Sí, pero xa pasou antes. Ahora Lugo tamén desde fai pouco. Sí, xa levan anos, non sei, a primeira vez que pasou foi sobre o 2000 ou así, que as 7 cidades estaban en mans de coalición. Sí, no. Votan distintos e se comportan electoralmente distinto. E políticamente a forma de facer política distinta. ¿No? É unha cosa tamén que merecería súa análisis, non? Como a forma de facer política de Galicia no rural, sobre todo, porque o problema das urbes que están como máis influídas pola cultura de fora, porque xa se informan polos medios xeralistas, xa len libros de fora, pero non conocen a realidade do país. Sí. De feito, se te fixas cando estes concellos novos que hai en Galicia, que están ao redor das grandes cidades, o mellor a cidade é moi cara, entón van a vivir a concellos ao lado. E cambian zonas, desde Pontareas, o Porriño, bueno, Culleredo, iso así ao lado das cidades. Ames ou Chihuahua, que son sitios que están ao redor das cidades, pero cambian a base demográfica. Entón, cando chegan esa lista, xente empeza a votar cosas modernas. Xa son xente urbanita que vai para ali, que leva a categoría urbanita e cambia a forma de fazer política nesos sitios. E, de feito, cambiaron demográficamente e cambiaron a forma de fazer política. Porque
xa son xente aculturada noutra forma de facela. Sí. E última pregunta, xa que estamos en tempo, que vostede ten que marchar, non lle queremos roubar máis tempo. Outro día falaremos máis. Vostede cree que a táctica do BNG de suavizar a súa postura independentista, non? Hoxe claramente non é independentista, é errada? Era mellor tirar máis cara a postura do FPGA, de Ferrín, de promover un secesionismo real ou... O que me gustaría saber é que queren. O sea, que se quede. Pero non o BNG só. O BNG é a forza política. Sí. Desde os pensadores que os hai moi bons. Por exemplo, se non galego, que queres? Claro. Non, pues esto e lo outro e tal, queremos tal, dentro da Unión Europea ou fora della, e depois queremos, bueno, queremos que... Entonces, o problema é que non hai un debate ao respecto do independentismo. Porque se non queres o independentismo, que o que queres? O problema é ese. Se non aceptas o independentismo, se ven en Galicia como un radical. Eso entendo perfectamente. Que a mellor non vende moito. Claro, pero a alternativa é outro mismo, o que defende o PP. Sí. Non é que é así, porque non das unha alternativa distinta. Sí. Que? Non, están todos de acordo, sí. Ao final estamos de acordo no estatuto. Non, cuidado. Pero entonces, defendemos o que hai, que tampouco queremos defender o que hai. Sí. Pois eu digo que é un problema... Pero cuidado, é que iso é o núcleo do Partido Nacionalista. Os demais debates están moi ben, Cuba, Palestina, son debates interesantes, pero ten que estar subordinados ao debate central, que é o debate da nación galega, que para que te constituís como forza política. Non te constituís, vale, para defender a Cuba vale un Partido Comunista Español, perfectamente, ou vale, non? Ou calquer tipo de forza así, te constituís como unha forza galega, aparte de defender esas cousas, legítimamente, ten que defender o que defines para aquí. Claro. E sobre moitas outras cousas tamén. Se abandonan, por exemplo, o descuido que ten o BNG da religión, por exemplo, que é unha cosa suicida, que ninguna nación pode... Ten que contar sempre coa religión apoiando, non se pode estar contra dele, non pode estar en contra de España, da religión e outras cosas. A veces estás condenado ao fracaso. Mas Claro. que na religión tes un apoio moi grande en tradicións, en ritos, que de feito, en moitas partes do mundo os sacerdotes son nacionalistas, porque aquí non son, porque está todo o día co discurso da esquerda, non sei que, tal, pero moi ben, estás ganando ningún tras outro. Vale que a mellor a Iglesia galega non é o mellor atacado, se estás todo o día atacado, tampouco te vai defender. Además, é túa religión, é a religión nacional do país, ademais. Sí, así fixeron no País Vasco, por exemplo, non? Dice moitas outras cousas. Estas tradicións das menciñeiras, as tradicións culturais galegas, non? Me parece que algunhas como que molestan, que son casi como anticuadas, non? Parece que se escollen selectivamente. Pois claro, pero que falta moito debate sobre estas cousas. Claramente. Bueno, pois vamos ter que deixalo aquí. Sinto moitísimo non poder responder ás preguntas porque... Queda por outra vez, veña. Claro, non me gusta... A ver, repito que non son especialistas. En Galicia hai moi bons especialistas. Claro, o que non os hai desde o meu punto de vista. Pois, eu teño que facer máis ou menos o que podo. Sí, porque a pregunta, claro, de toda a xente que lle sigue, é dicir, bueno, se queremos a secesión de Galicia, para que? Bueno, xa explico aí bastante que é mellor estados máis pequenos que un estado máis grande, evidentemente. Pero, ademais deso, penso que como anarquistas o noso objetivo non é a creación do Estado galego, é solamente un paso intermedio. Idealmente, o que me gustaría é a secesión do Estado español para crear unha ANCAP. O que critico eu dos anarquistas moitas veces en Madrid e outros sitios que pensan que a anarquía sería como España, pero sin Estado. Sí. Sin pasos intermedios. E o que tens que facer, primeiro, ter paciencia. Non? Paciencia, que isto non vamos a ver nós. Vale? Entonces, primeiro, defender os dereitos estes, entre outras cosas, porque frenan o poder do Estado, onde que xa só por eso, frenan o poder do Estado. Xa ellos meten un tal, xa non pode facer o que queira. Non? E despois, se se consigue, pois, xa tes unha base nova sobre que construir. máis próxima. É dicir, pero claro, tens que ir paso a paso, non pode chegar mañá que se disolva a Europa e xa quedamos en anarquía. É que moita xente pensa que é así, que chega mañá un goberno europeo, non é así. Tens que ir construindo institucións o máis pegadas posibles ao territorio que podan asimilarse. Porque, claro, a xente cree que chegar e mañá xa está. Que a veces o veo o de Milei, que me discute, pero parece xente que chega mañá a Milei e disuelve o Estado. Non, non é así. Non é así. Non tens que ir paso a paso.
creando unha cultura e, sobre todo, a cultura de aprendizaxe, que a xente vea que as cousas se van facendo, podemos facela nós solos, que non necesitamos nada de fora, que esta cosa podemos facela nós, que a cosa me costaba de viaxes que querían comprar un helicóptero, vieron que era moi caro e non o compraron, o país marico un helicóptero para policía que para que fai falta. Entón, vieron que o paquín pagalo eles, eran poucos a pagar. Relativamente poucos, dixo, espere, como que temos que comprar eso? Non? Entón, claro, non nos venden un helicóptero dividido entre 50 millóns, pois salen millón de euros cada un, unha cosa así, porque son muchos, ao final, como cada un só te costa 2 euros, te van metendo os outros. E eles dicen, non. Cuánto costa? Non, cuesta mucho, non queremos eso. Claro. Ainda que sea un solo. Entón, claro, ese tipo de cosas sí que te achegan. Aparte que a teoría nos di, e creo que correcto que os estados pequenos tenden a ser máis capitalistas no económico, máis abertos, cosas por el estilo. Entón, eso é, digamos que por lo que defendo estas cousas. Aparte que, eu repito, son conservador, teño muchos elementos conservadores e me gusta defender a cultura da miña nación. Nación, o que a chamar. Claro. Bueno, pois moitísimas gracias, perdón por, estendemos un poquinho máis da hora o programa, pero moitísimas gracias por atendernos, gracias a Jorge. Próxima, cando vos veo pronto. A ver, eso, lembrarlle a xente que temos aí o link para comprar as entradas, que o profesor Bastos vai estar gentilmente con nos outra vez en Anarcogal, a terceira edición, o 7 de novembro, así que os que non teñades a vosa entrada comprada, animádevos, xunto co profesor Bastos vai estar tamén cada mes, sempre Meseguer, que máis, Jorge, que sabes ti mellor que a min. Carreiro, Cristina Soto, e máis eu, neste caso, coa presentación de Jorge e de Noemí tamén. Así que non vos perdades este evento. Así que, nada, sen máis, despedimos. Xa nos vemos, se os queres. Moi ben. Pois moitísimas gracias, profesor. Espero poder facer unha segunda parte deste programa porque quedaron moitísimas cousas que falar. Se son cortas así, é fácil. Vale. Non queremos abusar de vostede porque xa sabemos que... Non, que podo encaixonarvos nunha hora ou outra, entón, así é máis fácil. Se me dicen, non sei como fai agora porque está vostede por todas partes, non sei como atende tanta xente. Para mí, a verdade, me dicía que ido poñer un precio. Sí. Porque eu son da bella escola, e normalmente, ibas pola causa, estas cosas. Non, ten que empezar a poñer un bo precio, de feito. Por lo menos, a súa sabiduría axuda a moita xente. Pode ser máis. Veña, bueno, hasta a próxima. Chao. Moitísimas gracias. Profesor. Chao.